Día Mundial dos Dereitos da Infancia. Hoxe, 20 de novembro, Día Mundial dos Dereitos da Infancia, queremos falarche de algo moi importante para nós, os dereitos dos nenos e das nenas. Por que o 20 de novembro se celebra o Día da Infancia? Porque nesa data ocorreron dous feitos moi importantes na historia. O 20 de novembro de 1959, a Asamblea Xeneral das Nacións Unidas aprobou a Declaración dos Dereitos do Neno. Un documento que por primeira vez recoñeceu que todos os nenos e nenas do mundo teñen dereitos. Como o dereito á educación, o dereito á saúde, dereito a xogar ou a medrar xuntos e seguros. 30 anos despois, o 20 de novembro de 1989, firmouse a Convención sobre os Dereitos dos Nenos. Un acordo que case todos os países do mundo aceptaron para protexer e respetar os dereitos dos nenos e das nenas. Por iso, cada 20 de novembro converteuse nun día para recordar que todos os nenos merecemos unha infancia feliz, protexida e chea de oportunidades. Todos os nenos e nenas temos dereito a unha vida digna, a vivir en paz, a non ser discriminados, a xogar, a educación, a saúde, a ter unha familia, a ter unha identidade, a ser escoitados e, sobre todo, a ser protegidos contra calquera forma de violencia ou abuso. Eu creo que todos os nenos merecemos mellar felices, seguros e con amor, sen importar de onde viñamos ou como sexamos. A veces pensamos que estes dereitos son unha realidade para todos, pero millóns de nenos e nenas no mundo seguense enfrentando a situacións moi difíciles, como a pobreza, a discriminación ou a falta de oportunidades. Para que esos dereitos non se olviden, é importante recordalos e defendelos cada día. Defender estes dereitos non é só tarefa dos gobernos ou as organizacións, senón que é a responsabilidade de todos. Protexer os dereitos da infancia é construir un futuro mellor para todos.